Empezamos, entón. Bueno, bo día a todos. Temos convocado sesión extraordinaria do Pleno para ahora, que ten 7 puntos no orde do día. O primeiro é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión ordinaria do 16 de outubro de 2025. Alguna observación, alguna cousa? Bueno, entón votamos. Votos a favor da aprobación da acta? Se aproba entón por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación da rectificación do Inventario Xeral de Bens e Dereitos da Corporación. Dou lectura á proposta. Logo de ver os artigos 86 do texto refundido das disposicións vixentes en materia de réxime local, da 17 do Regulamento de Bens das Entidades Locais, polo que se establece a obriga das entidades locais de formar inventario de todos os bens e dereitos da Corporación, esta Alcaldía propón ao Pleno do Concello de Miño a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a rectificación do Inventario Xeral de Bens e Dereitos da Corporación a data do 1 de novembro de 2025, cuxos datos pormenorizados de cada ben e dereito son os recollidos no expediente, sendo o seu resume por epígrafe o seguinte. Resumen por epígrafes. Epígrafe 1, inmobles, 29.100.338,25, que vedes que se dividen en 3 apartados que son terreos, edificios e infraestructura pública. Epígrafe 2, dereitos reais, 553.593,65. Epígrafe 5, vehículos, 335.300. Epígrafe 7, mobles con non comprendidos anteriormente, 1.140.017,33, que teñen división en 4 apartados que se llama maquinaria e equipamento xeral, mobiliario, útiles e equipos de administración, equipos, procesos de información e actividade cultural de ocio e espectáculos. Total do inventario son 31.129.249,23. En consecuencia, o importe total xeral de bens e dereitos da Corporación a 1 de novembro de 2025 é o que acabo de citar, 31.129.249,23 euros de valor de adquisición. Segundo, que pola Secretaría da Corporación se proceda a formalizar a rectificación do libro de inventario xeral de bens e dereitos da Corporación ao abeiro das regras previstas nos artigos 17 seguintes do Regulamento de Bens das entidades locais. Terceiro, que se remita o presente acordo xunto coa copia de rectificación do inventario aprobado á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma en cumprimento do preceptuado no artigo 32.1 do Regulamento de Bens das entidades locais. Cuarto, que mediante resolución de Alcaldía se aproben os asentos contables correspondentes para asentar o inventario na contabilidade de xeito que sexa coherente o balance co inventario de bens aprobado e logo do informe do órgano interventor. Bueno, non sei se queredes comentar algo. Outro día falamos deste tema na comisión. Eu creo que é un tema meramente de trámite. Sabedes que isto foi contratado unha empresa pola Diputación e, bueno, pois a empresa fixo o seu traballo e agora entregou o inventario que xa vistes outro día, que é bastante voluminoso, que o Ignacio non trouxo, pero, bueno, pois acordades do outro día. Bueno, entón votamos, se non tedes intervencións. Votos a favor? Entón apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 3. Aprobación do expediente de modificación orzamentaria número 3 de 2025 no orzamento 2025 vía suplemento de crédito. Bueno, outro día este é un tema bastante amplio e, bueno, tuvemos bastante comentarios o día da comisión, creo que foi o mércores ou o mércores, non, creo que foi o martes, a comisión foi o martes. Bueno, pois este tema, vou ir un pouco polo resumen, sería: en data actual esta Alcaldía incou o expediente de modificación de créditos no orzamento de 2025 vía suplemento de créditos por importe total de 1.408.952,35 euros. A providencia de inicio acompañouse en cumprimento das exixencias de tramitación que para este tipo de expedientes establece o artigo 37.2 do Real Decreto 500/90, unha memoria xustificativa asinada por esta Alcaldía co seguinte contido literal, que hai unha transcripción parcial aquí da memoria firmada, asinada por a Alcaldía,
que dice carácter específico determinado dos gastos a realizar e imposibilidade de demoralos a exercicios posteriores. Segundo antecedentes coñecidos por esta alcaldía, o Concello de Miño arroxou na liquidación orzamentaria de 2024 capacidade de financiamento e estabilidade orzamentaria por importe total de 1.408.952,35 euros. Así mesmo arroxou cifra positiva de remanente líquido de tesourería para gastos xerais por importe total de 2.342.794,11. Bueno, aquí que non induzca a error que 1.408.000 está dentro de 2.342, que nadie pense que é sumadas as dúas cifras. Conforme as cifras positivas anteriores e segundo o informe de intervención municipal emitido no expediente de aprobación da liquidación orzamentaria, a Corporación está obrigada a dar axeitado cumprimento no presente exercicio 2025 establecido no artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financeira. En adiante lo es. Isto é destinar o superávit obtido a reducir o endebedamento neto, entendendo o superávit como a cifra da estabilidade orzamentaria no límite en que a cifra positiva do remanente líquido de tesorería para gastos xerais, despois das xustes, lle dé axeitado soporte de liquidez entendendo o destino deste superávit reducir o endebedamento neto, como amortizacións extraordinarias anticipadas da débeda viva. Examinada a composición da débeda viva do Concello de Miño, segundo datos actualizados facilitados pola Tesorería Municipal, datos a 30 de outubro de 2025, en documentación anexa incorporada ao presente expediente, o detalle obedece ao seguinte desglose. Bueno, aquí aparecen os detalles que son a deuda cunha entidade financeira, que é a banca, a que se lle debe a 30 de outubro de 2025 635.871,98, que é un crédito formalizado o 4 de agosto de 2006, o sea, fai casi 20 anos, vale? Queda pendente de pago esa cantidade porque cada ano se vai pagando unha cuota de amortización. Depois, a Deputación Provincial, un préstamo formalizado o 31 de agosto de 2017 por 33.000 euros, que corresponde ao PAI e que eso está suspendido en este momento pola Deputación, está suspendido a súa devolución, que se ampliará o plazo máis adiante. Despois, en a banca tamén temos unha agrupación do Fondo de ordenación, que foron os préstamos que fomos pedindo para pagar os distintos expropiados do proceso de Costa Miño Golf, que foi formalizado o 29 de setembro de 2021 e modificado o 19 de decembro de 2023, cando se agruparon todos, que en total son 18.128.026,92. Iso é o que queda pendente de devolver ao Ministerio de Facenda. E logo, o último préstamo que foi formalizado o 14 de marzo de 2025 con outra entidade financiera que é Unicaja por 973.689,84. Eso está pendente, que, como sabedes, é as fincas que pagamos a principios do ano 2025, que eran as fincas dos expropiados que estaban tamén pendentes de pago, e ora, hoxe, vamos a falar das fincas que quedaban pendentes de pago, que hoxe, pois, precisamente se fai esta proposta para cancelar o pago a esos expropiados que quedan pendentes. Ben, a débeda viva pendente de amortización é moi superior á cifra de superávit, resultando, polo tanto, obrigatorio darlle axeitado cumprimento ao preceptuado no artigo 32 da citada lei. Non obstante, a cifra de débeda detallada esta alcaldía tamén é coñecedora da existencia de varios rexistros no Concello pola notificación de diversas resolucións da fixación de prezo xusto, ditadas polo Xurado de Expropiación de Galicia a favor de diversos expropiados e expropiadas no proceso de expropiación forzosa do sector urbanizable e residencial deportivo Perve San Xoán de Vilanova, tramitado polo Concello de Miño como expropiante. Consta así mesmo, segundo datos novamente facilitados pola Tesorería Municipal, que aos prezos xustos fixados se lles debe descontar un abono parcial que se corresponde co importe consignado no seu momento pola beneficiaria de expropiación. Datos en documentación anexa e incorporada ao presente expediente. Bueno, estas cantidades que decimos aquí que se lle deben descontar xa se descontaron, nos xa contrastamos cos propios afectados e máis cos seus abogados, contrastamos as cifras e están concordantes, polo tanto, as cifras que se traen aquí xa son as definitivas a pagar. Queda unha finca por pagar, porque hai unha finca que todavía había unha diferencia de metros que non estaban de acordo e esa finca está pendente de resolución do Xurado Provincial de Expropiación. Entón, mentres non se resolva, pois non podemos pagarlle, lóxicamente. Cando teñamos eso, pois o traeremos, pero basicamente aquí o gordo do que queda pendiente xa se resolve hoxe, se aprobamos por maioría, por lo menos, ou por unanimidade, se aprobamos esta proposta.
Por outro lado, procede informar que nos datos económicos que este Concello rexistra trimestralmente para a súa remisión ao Ministerio de Facenda, a intervención municipal ven incorporando como pasivo contingente o monto total que representa a suma dos prezos xustos pendentes de pago referenciados no parágrafo anterior, xunto co importe resultado dun cálculo aproximado dos xuros de mora que a falta de pago dos prezos xustos será ano tras ano desde a data da ocupación das fincas expropiadas, en atención a que este Concello desde o ano 2008 ven sendo condenado en vía xudicial como responsable subsidiario ao pago de idénticos conceptos en procedementos cuxas reclamacións de pago presentan co sinalado pasivo financeiro idéntica situación xurídica. O cálculo detallado e actualizado do pasivo contingente que xorde das resolucións de fixación do prezo xusto non atendidas parcialmente xunto cos xuros de mora a abonar, período a abonar desde a data de ocupación da finca expropiada hasta o 30 de setembro de 2025. Obedece ao seguinte desglose. Como vos comentei o outro día na comisión, o acordo cos expropiados foi que pagáramos os intereses hasta o 30 de novembro, perdón, hasta o 30 de setembro do 2025, porque era a maneira de ter as cantidades fixas para xa poder facer a tramitación, informes de tesorería, informes de intervención e de secretaría para poder facer esta proposta hoxe con todos os datos xa pechados. Bueno, aquí se detalla cada un dos expedientes, cada unha das fincas, que en total suman, son 20 e tantas fincas, creo que eran 21 fincas, pero que en total suman de precio xusto 519.002,09. Ese é o principal que se lles adeuda aos expropiados, é de intereses desde que se ocupou a finca hasta o 30 de setembro deste ano 403.722,61 e, polo tanto, unha cifra total a pagar de 922.724,70. Conforme ao exposto, esta alcaldía considera suficientemente xustificado o carácter específico e determinado dos dous seguintes gastos aos efectos de tramitar o presente expediente de modificación orzamentaria vía suplemento de crédito co cargo ao superávit extraído da liquidación orzamentaria de 2024, que é 1.014.952,35. É dicir, o artigo 32 da lei citada antes obriga a, xa que entraron en vigor novamente reglas fiscais, obriga a destinar o superávit á amortización de débeda. Entonces, este 1.408.000 como que se lle da débeda aos expropiados son 922.000, a diferencia, o que vamos a facer é propoñer unha amortización anticipada de parte da débeda que se lle adeuda a unha entidade financiera, en este caso á banca, que é un pago por importe total de 486.227,65 euros en concepto de amortización extraordinaria anticipada da débeda bancaria municipal que este Concello ten concertada coa entidade financiera á banca. E logo, un pago por importe total de 922.724,70 euros en concepto de abono como responsable subsidiario do prezo xusto aos propietarios principais e xuros de mora a favor de diversos expropiados afectados polo proceso de expropiación forzosa do sector urbanizable residencial deportivo Pérez Sanxón de Vilanova, en cumprimento de diversas resolucións ditadas polo xurado de expropiación de Galicia e que constan notificadas a este Concello registradas pola intervención municipal como pasivo contingente. En canto a imposibilidade de demorar os gastos para exercicios posteriores, esta alcaldía entende solidamente justificada a mesma en atención, por un lado, a procura de darlle axeitado cumprimento en prazo antes de finalizar o presente exercicio, a obriga recollida no artigo 32 da LOEOS, isto é, o uso do superávit extraído da liquidación de 2024. E, por outro lado, a procura de facer o menor dano á facenda municipal, xa que no caso concreto de facerlle fronte ao pasivo contingente que rexistra esta entidade de non aplicar o remanente líquido de tesorería para gastos xerais para a súa cancelación, ao Concello só lle cabería a posibilidade de acudir aos fondos estatais de financiamento das entidades locais, sendo para isto necesaria a existencia de sentencias xudiciais firmes tras a correspondente apertura do procedimento contencioso ante os tribunais de xusticia. Como comentábamos outro día, sabedes que, en este caso, os abogados representantes dos expropiados non acudiron ao contencioso. Levábamos 2 anos sin que foran ao contencioso. Polo tanto, mentre non houbera sentencia, nós non poderíamos acudir ao fondo de ordenación local que habilita o Ministerio. Este ano houve fondo, o ano pasado houve fondo, o ano anterior houve fondo. Non sabemos se po ano que ven vai haber fondo. Entón, nos entendemos que o máis práctico,
primeiro e o máis favorable para a Facenda Municipal é que non se sigan devengando intereses e non esperar a unha data incerta que non sabemos cando estes abogados van a presentar o contencioso e logo os xuíces lle den a razón e tal. Entón, como temos nos diñeiro, temos a obriga, según o artigo 32, de pagar o superávit cancelando deuda, pois entendemos que a forma máis práctica é, a parte de cancelar esta parte de deuda bancaria, de pagar aos expropiados que quedan pendentes de cobrar. A realidade confirma que os representantes legais dos veciños expropiados afectadas levan varios anos en promover dito contencioso, o que supón retrasar por tempo indeterminado a xusta reparación aos poucos afectados, que son 7 familias, do proceso expropiatorio que quedan sen cobrar o importe recoñecido polo xurado de expropiación e os seus xuros de mora correspondentes. Adoptar esta medida de pago con cargo remanente líquido de tesorería 2024 supón un aforro de máis de 12.000 euros anuais en concepto de xuros de mora que se reivindicarían no futuro. Bueno, a parte sería unha cuestión de xustiza, xa porque levan máis de 20 anos pendentes de cobrar. Acordadevos que este proceso iniciouse no 2001-2002, e as fincas foron ocupadas no 2004, polo tanto, xa van 21 anos. Estas familias estaban pendentes de cobro, están pendentes de cobro. Queda, por tanto, acreditado que nos atopamos ante gastos de carácter específico determinado cuxa execución non pode demorarse a exercicios posteriores ao 2025. Examinado o orzamento 2025, o gasto que se pretende realizar deberá ser imputado ás seguintes partidas: amortización extraordinaria e anticipada da débeda viva ca entidade bancaria, 486.227,65, abono de precios xustos expropiatorios fixados polo xurado de expropiación de Galicia, 519.002,09, e abono dos xuros de mora dos precios xustos expropiados fixados polo xurado de expropiación de Galicia, 403.722,61. Verificouse por esta alcaldía a insuficiencia de crédito nos niveis de vinculación relacionados na táboa anterior para a imputación dos gastos referenciados, e por eso hai que facer esta modificación presupuestaria que hoxe se propón. Por lo tanto, verificouse que para a adecuada tramitación deste expediente que o Concello de Miño, conforme aos datos da liquidación orzamentaria 2024, obtuvo ao peche do citado exercicio unha cifra positiva de remanente líquido de tesorería para gastos xerais, por importe total de 2.411.480,23, que en termos axustados alcanzou un total de 2.342.794,11, dos que destes diñeiros fomos usando xa en distintas suplementos de crédito e modificacións orzamentarias, quedando o importe de superávit, que é 1.408.000 máis 30 e pico mil euros que non foron utilizados naquelas distintas modificacións que fomos facendo ao longo do ano. Por lo tanto, o que queremos é amortizar o que nos obliga, en este caso, o artigo 32 desa lei que antes dixen, que é polo importe de 1.408.952,35. Bueno, as cuantías volven a repetir aquí na proposta as mesmas cuantías que citei, con cargo ás partidas cas que se financiarían, que sería o remanente de tesorería en todos os casos. O expediente de iso lle traslado a intervención municipal, emitíndose pola funcionaria informe de control financeiro permanente, co resultado de favorable e desfavorable con observacións. En este caso, é favorable o informe de intervención respecto da modificación dos créditos con destino a un pago por importe total de 486.227,65 euros en concepto de amortización extraordinaria anticipada da débeda bancaria municipal que este Concello ten concertada coa entidade financeira a banca. E logo, o informe desfavorable respecto da modificación dos créditos con destino ao pago por importe total de 922.724,70 en concepto de abono como responsable subsidiario do prezo xusto expropiatorio a favor de diversos expropiados afectados polo proceso de expropiación forzosa do sector urbanizable residencial deportivo Pérez San Xoán de Vilanova, en cumprimento de diversas resolucións ditadas polo xurado de expropiación de Galicia, por considerar que a mesma incumpre o disposto no artigo 32 conforme ao exposto nos dous últimos parágrafos do punto segundo do presente informe. A maiores deberán entenderse formuladas observacións recollidas no último parágrafo do punto cuarto do presente informe dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e regra de gasto na liquidación do orzamento 2025. Esta alcaldía, a vista das conclusións das conclusións emitidas pola funcionaria, considera necesario efectuar unha serie de puntualizacións a maiores das recollidas xa na memoria de inicio deste expediente, coa finalidade de afondar na fundamentación da procedencia da xestión económica que soporta a presente modificación orzamentaria.
Bueno, outro día explicamos na comisión que tivemos o motivo de por que informa desfavorable esta parte a interventora, xa que non se axusta estrictamente a cancelación da débeda, tal como se entende o artigo 32, enténdese que débeda contabilizada e débeda bancaria. En este caso, bueno, non o dice exactamente, dice que según as reglas europeas de contabilidade, non? Entón, nos entendemos que, aunque esta cantidade non é unha débeda contabilizada, si está informada nas memorias de todos os anos, está informada como pasivo contingente, non está dentro da contabilidade, pero si está dentro das contas anuais, que é a memoria. E, ademais, non é unha débeda, digamos, constatada contablemente, pero si unha débeda cuxo pago se pretende dar cobertura orzamentaria co presente expediente de modificación de créditos representan unha parte dun total que o Concello tiña registrado ata o pasado exercicio 2024 como pasivo contingente. 32 notificacións que importaban un total de 1 millón de euros, principal de precios xustos propiedades pendentes de abono. Acordadevos que parte deste 1 millón xa o pagamos a principios de ano, que foron aos outros expropiados que se lles pagou a súa parte. Estos quedaban porque os seus abogados non presentaron os contenciosos. Segundo, esta alcaldía xunto co equipo de goberno municipal desde o momento da recepción das sinaladas notificacións veu realizando continuas xestións tanto cos afectados como coas súas representacións legais a efectos de alcanzar un pronunciamento judicial obrigando ao Concello ao seu pago coa finalidade de poder así acudir aos fondos estatais e obter o necesario financiamento vía préstamo, financiamento que require para o seu outorgamento sentencias judiciais firmes. Isto está claro, non? No exercicio 2024, previa demanda xudicial presentada por algúns dos expropiados, recibíronse no Concello varias sentencias xudiciais firmes condenando a esta entidade ao pago do principal e xuros de mora dos prezos xustos expropiatorios, fixados por parte das sinaladas resolucións do Xurado de Expropiación de Galicia. O Concello procedeu a solicitar a súa adhesión ao Fondo de Ordenación 2025 ao dispoñer de sentencias xudiciais firmes que lle permitiron optar a esta fonte de financiamento e facer fronte así ás súas obrigas de pago. O importe da adhesión ascendeu a un total de 973.689,84 euros, 552.895 euros en concepto de principal e 420.795 euros en concepto de xuros de mora, concertando o Concello polo mesmo importe unha operación de préstamo co Fondo de Financiamento de Entidades Locais a través da entidade financiera Unicaja. Esta alcaldía, xunto co equipo de goberno municipal, continúa e intensificou as xestións dirixidas a obter sentencias judiciais respecto do resto das resolucións do Xurado de Expropiación de Galicia. Mais preto a rematar o presente ano, nin os afectados nin a súa representación legal presentaron as correspondentes demandas judiciais, polo que, considerando que sobre o Concello de Miño e segundo constante criterio xurisprudencial recae a responsabilidade subsidiaria do seu pago, esta alcaldía considera unha irresponsabilidade non facerlle fronte no prazo máis breve posible por dispoñer de suficiente financiamento para elo no remanente líquido de tesorería para gastos xerais, en concreto o superávit, e evitar así o pasivo contingente que representa este gasto e chega a xerar máis xuros de mora. Quinto, por último, aclarar que, si ben a data actual o pago dos prezos xustos propietarios principales xuros de mora en termos exactos non computan como débeda pública, tamén é certo que a única fonte de financiamento de non ter remanente líquido superávit da que podría dispor este Concello para facerlles fronte en atención á súa alta cuantía sería un préstamo vía adhesión aos fondos de financiamento das entidades locais, polo que o actual pasivo contingente acabaría convertíndose como o resto da débeda xurdida para este Concello do procedimento de expropiación forzosa do sector urbanizable en débeda pública con entidade financeira. A actuación proposta por esta alcaldía resulta, polo tanto, plenamente justificable por ser a menos onerosa para as arcas municipais paralizar a xeración de máis xuros de mora e evitar engadir maior tramitación administrativa e xudicial, esta última independente da vontade municipal. Non sei se isto queda máis ou menos claro, é dicir, non é débeda contablemente estrictamente, pero é unha cantidade que se vai convertir en débeda estrictamente si temos que esperar a pagarlles cando haxa sentencias e tal, pero mentras estaríamos devengando cada ano 12.000 euros de gasto ao Concello. A parte, entendo eu que sería injusto que tendo nós cantidade económica suficiente para poder pagar, sería injusto non pagarlle despois de 20 e pico de anos, 21 anos, esperando esta xente para cobrar.
Bueno, pois á vista dos antecedentes e fundamentos expostos anteriormente, esta Alcaldía e Presidencia, en uso das facultades que lle confire o ordenamento xurídico pola presente, propón que pola Corporación Municipal en pleno, previo ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda, se adote o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación orzamentaria número 3/2025 vía suplemento de crédito no orzamento de gasto de 2025 por un importe total de 1.408.952,35 euros, coa finalidade de dotar no mesmo o crédito necesario para atender no presente exercicio un gasto de investimento cuxa execución resulta urxente e inaprazable, de acordo co seguinte detalle. Bueno, aquí volves a repetir as mesmas cantidades: a amortización da débeda bancaria, 486.000 e pico, abono dos precios xustos, 519.000 e pico, e abono de intereses de demora, xuros de demora, 403.000 e pico. Por lo tanto, a cantidade de superávit que tivemos o ano pasado se dedicaría a esta finalidade. Segundo, que o presente expediente se expoña ao público por prazo de 15 días hábiles a efectos de reclamacións. Como son 15 días hábiles, sería a contar non de hoxe, sino supoño que será de cando mandemos o anuncio ao boletín. Cando se publique, contanse os 15 días hábiles e despois, unha vez pasado o plazo, se non hai reclamacións, temos que sacar outro anuncio ca aprobación definitiva. Entón estamos moi pillados de tempo porque isto vencerá o 28, 29 de decembro, co cual vamos ter o 30, 31 que facer cancelación facer o pago. Bueno, terceiro, no suposto de que non se presentasen reclamacións contra o mesmo, considerarse definitivamente aprobado debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumida por capítulos, no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios desta corporación. Segundo, dispón o artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. Cuarto, que unha vez aprobado definitivamente o presente expediente, remitirase copia do mesmo á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Bueno, eu fun lendo e a vez fun tratando de explicar un pouco a complexidade deste expediente, o motivo polo cal se trae aquí e todo eso. O martes na comisión creo que falamos bastante deste asunto. Non sei se queredes algunha aclaración, algunha intervención, se queredes dicir algo. Fátima. Eu tan só quería dicir que, bueno, o Grupo Popular imos a absternos nesta votación por unha razón, é que se ben estamos de acordo en que é preciso xa o pago ás familias expropiadas, que xa levan tempo esperando por este pago, pois sí que é certo que formalmente non se está cumprindo a obriga legal, e por iso é que o noso voto será abstención. Moi ben, moitas gracias. Alberto. Moi bo día a todas. Sí que penso que desde o BNG valoramos sempre positivamente a xestión da débeda derivada do caso de Fadesa, mas tamén nos mostrábamos estéticas coa xestión municipal a nivel económico, como podía ser con contratos caducados desde hai anos ou os múltiples reparos de intervención na tramitación de gastos. A maiores, como xa se dixo, habría que mencionar que desde o ano pasado tiñamos a previsión de que as regras de gasto volverían a entrar en vigor, polo que na situación económica do Concello de Miño entendemos que habría que limitar esa posibilidade de pechar o ano cun gran superávit ou, no seu defecto, cun remanente líquido de tesorería maior que dito superávit, co fin de dispoñer dos fondos municipais para investimentos necesarios hoxe en día sobre a amortización de débeda sobre a que temos a viabilidade de pago asegurada. E a pesar de coincidir coa análise feita desde a Alcaldía a hora de afrontar os pagos con todos os precedentes que existen, tamén nos absteremos na votación por esa falta de seguridade xurídica que amosa o informe de intervención, e o que me parece, ou nos parece máis interesante, é que si que encadramos ao Goberno Municipal a evitar que para este ano 2025 volvamos a toparnos nunha situación similar, polo que é máis necesario que nunca que o Goberno mellore
reduce amplamente a previsión na súa acción, non teñamos que volver o ano que ven coa conta xeral xa negro sobre branco, ter que adicar fondos que como decía, que son necesarios ou máis necesarios hoxe en día que amortizar unha débeda que está asegurada polo menos de aquí a 2060. Moi ben, bueno, pois nada, gracias polas intervencións. Simplemente matizarche, Alberto, que dado que aproveitas a tua intervención para falar de cousas que non veñen aquí no punto e que, bueno, que xa repetiches en distintas ocasións, tamén decirche que o que se vai amortizar aquí non é débeda asegurada hasta o 2060, porque, como decía, non está todavía financiada por entidade, por o Fondo de Ordenación do Ministerio. Hasta o de agora tuvemos esa posibilidade de financiar co Fondo de Ordenación porque había sentencias. O que nós non podemos facer é obligar a xente a ir aos tribunais, por se a xente non vai aos tribunais, nós non podemos facer máis. Se a xente fora aos tribunais, como foron os outros expropiados que tiñan outros representantes legais, pois mira, se lles pagou en xaneiro, e xa está, e se cumpleu con todo. Pero en este caso non foron. O que nos intentamos, eu creo que aí o recoñecedes nas vosas intervencións que fixestedes, o que intentamos é fazer o menor dano posible á facenda pública. De paso, que eu creo que facemos xusticia con 7 familias, 20 e pico fincas, facemos xusticia con esta xente que foi moi maltratada polo Concello e polos gobernos en aquel momento que xestionaron todo o proceso de expropiación do caso Fadesa, non? Eu creo que efectivamente aquí, por unha cuestión meramente literal, pois sí, bueno, me parece que pode ser que non se cumple estrictamente co que di o artigo literal, pero claro, o que di o artigo é que se cancele débeda, e nós estamos cancelando débeda, porque esta débeda, como decimos aquí, se non a pagamos ahora, tarde ou temprano, terá que ser deuda que teremos que financiarnos nos bancos, entonces vai ser débeda. Por lo tanto, se adiantamos isto, cumplimos con os expropiados, aforramos 12.000 euros cada ano e cancelamos o caso Fadesa, xa digo, as pensas dunha finca pendiente, que é unha cantidade xa menor, e que está pendente de valoración polo xurado. E, bueno, para min creo que é o importante, cancelar dunha vez por todas esa débeda que había cos expropiados. O caso Fadesa non se cancela, porque evidentemente hai 20 e pico millóns pendentes de pago que están aí, e que gracias á xestión deste grupo de goberno, co apoio, tamén teño que reconocer e agradecer, tanto co apoio dos grupos da oposición, tanto o Partido Popular como o BNG, fomos financiando. E fomos financiando co Ministerio porque abriu unhas líneas de crédito e logo fomos negociando e ampliando o plazo de devolución desa débeda. Entón, bueno, hoxe rematamos a débeda cos expropiados, pero non se resolve todavía o caso Fadesa, porque o caso Fadesa se acordará a xente no 2060 todavía, que ainda estaremos pagando a cuota que corresponda, se acordará desa situación que non se tiña que haber xerado así. Eu, desde logo, sabedes que fui moi crítico en toda esa etapa con esa xestión, porque o Concello non debe de darlle a espalda aos veciños. En aqueles casos se lle deu a espalda aos veciños con todas as ferramentas habidas e por haber para que os veciños tuveran que pelear en solitario e gastarse uns diñeiros en abogados e demais para recibir a compensación que merecían polos seus terreos. Gracias a Dios, a xusticia doulles a razón, pero nos encontramos ca desagradable situación de que non había avais, non se lles había exigido avais a Fadesa, e tuvo que ser o Concello, foi o Concello declarado responsable subsidiario porque non hai avais, e daquela é o Concello cos fondos municipais, cos impostos de todos os veciños, os que temos que pagar a esos veciños, a estes veciños expropiados. Bueno, pois eu, se nadie máis ten nada que comentar, pois, pero pequeno, Alberto, porque senón... No, o sea, eu sí que entendíamos que traer a colación a cuestión da débeda de Fadesa sí que era interesante, polo plan de pagos que hai, porque o anterior sería completamente inasumible polas arcas municipais, e outra é porque despois da pandemia da COVID-19 as regras de gasto volven a estar vixentes, entón a partir de agora, o sea, xa estamos vendo coas contas do 24,
e de aí en adiante, mentras siga esta lei, que tamén entendo que é moi prexudicial para os municipios, a cuestión de antepoñer o pago da débeda sobre outras cuestións que son máis importantes ou urxentes, polo menos ao meu entender, de que pechamos o superávit, digamos, os gastos a que adicamos do superávit do 2024 a estes pagos, máis o ano que ven, cando se peche as contas do 25, no caso de que haxa superávit, terá que volver a amortizarse a débeda, sexa cal, sexa. Entón, eu pechaba a miña intervención a primeira falando máis de deberes de intentar limitar ao máximo posible a posibilidade de ter ese superávit, é dicir, pechar con máis ingresos que gastos e ter que esa obriga de pagar a débeda. Entón, eu penso que aquí sí que compartimos, penso, que é máis necesario os investimentos, que sí que os hai, e sí que son bastante necesarios no Concello a día de hoxe, que reducir unha cota en vez de rematar no 2060, rematar no 2059, cando xa sabemos todas e todos que temos ese pago asegurado. Simplemente era ese matiz. Sí, bueno, eu non quero alongar máis este punto, pero, bueno, habría algo que matizar en ese sentido, porque a veces si podes tomar medidas para evitar que haxa superávit, creo que no futuro vai ser difícil que haxa superávit. Vai ser difícil porque o orzamento que estamos elaborando, que probablemente traíamos xa en breve a este pleno, eu creo que xa vai a facer que precisamente a situación sexa moi axustada. Vai ser moi axustada porque van a salir a licitación algúns contratos de cuantías importantísimas. Xa este ano sacamos a licitación o contrato sacamos a licitación o contrato de servicio de axuda a domicilio, que supoñía un incremento considerable, moi importante. Sacaremos o contrato de limpeza de zonas verdes, que tamén supón unha cuantía casi o doble, se non é o doble, casi o doble. Entón, efectivamente, con estes novos servicios que se queren prestar, pois, hombre, vai ser difícil que haxa superávit. De todas maneiras, a nosa idea é gastar todo o posible en servicios para os cidadáns, pero a veces, xa sabes, xa sabedes, non? A veces, ti cando licitas unha obra e a faz con cargo ao remanente, a licitas, usache do remanente 50.000 euros, pero a licitas por 50.000 e depois as empresas fan baixas e ao mellor adxudicache por 43.000. Esos 7.000 sobraron. Entón, os 7.000 a veces non tes capacidade administrativa, porque, por desgracia, en este país, sobre todo no mundo municipal, a abundancia de complicacións administrativas é tal que a veces se fai imposible facer unha xestión axeitada. Nós ahora mismo, xa vos decía antes, que estamos neste pleno a un mes de final de ano, porque como hai que expoñer isto 15 días hábiles, pois imagínate que cousa máis ilóxica que este 15 días hábiles, porque era lóxico que estuvera 15 días hábiles fai 20 anos, que a xente podía vir a consultar isto, solamente tiña os tablos de anuncios. Pero hoxe en día nas redes sociales, nas páxinas web, é dicir, hai moitos medios máis rápidos para consultar estas cousas. Bueno, pois a lei sigue sendo unha lei antigua e terían que modificala, pero mentres non a modifiquen, pois temos que estar aí un mes para facer este trámite. Bueno, pois isto pasa con isto e que multitude de cousas na vida administrativa do Concello. Entón, bueno, a ver, de todas maneiras, se temos superávit, oye, pois temos superávit, e, bueno, se hai que cancelar débeda, xa veremos a ver o que faceremos, pero, bueno, esperemos que non haxe superávit e que haxe remanente, eso sí, e non superávit. De todas maneiras, eu tamén teño esperanza de que alguén se dé conta en algún momento de que isto das reglas fiscais teñenlle que dar unha volta. Bueno, vamos a votar este punto. Votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra, abstencións, 4 abstencións. Bueno, pois entón queda aprobado por maioría absoluta. E pasamos ao punto terceiro, perdón, ao punto cuarto, que é a adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Te tienes que ir. Apunta que se vai sentir.
adhesión a la central de contratación de la Federación Española de Municipios y Provincias. Bueno, leer en castelán porque esto vaya... A ver, visto que la Federación Española de Municipios y Provincias, por acuerdo de su Junta de Gobierno del 28 de enero de 2014, aprobó la creación de una central de contratación al amparo de lo previsto en la disposición adicional quinta de la Ley 7/85, reguladora de las bases de régimen local conforme a la redacción dada a la misma por el artículo 135 de la Ley 27/2013 de 27 de diciembre, de racionalización y sostenibilidad de la Administración local. Considerando que la adhesión a dicha central de contratación posibilita la agilización de los procedimientos de contratación y redunda en un ahorro de los costes asociados a los mismos, constituyendo una herramienta para alcanzar la necesaria racionalización en la contratación pública. Visto cuanto antecede, esta alcaldía propone al Pleno, previo dictamen de la Comisión Informativa de Asuntos Generales, la adopción del siguiente acuerdo. Primero, adherirse a la central de contratación de la FEM a fin de poder contratar las obras, servicios y suministros que oferte de conformidad a las condiciones y precios que se fijen en los correspondientes contratos o acuerdos, marco que se suscriban entre dicha central y las empresas adjudicatarias de los mismos. Segundo, ajustarse a lo establecido en el reglamento de funcionamiento de la central de contratación de la FEM, aprobado por la Junta de Gobierno Local de la FEM el 17 de julio de 2014 y modificado en fecha 21 de diciembre de 2021, en concreto en las cláusulas referentes al ámbito de aplicación, funcionamiento, derechos y obligaciones de las entidades locales. Tercero, facultar al alcalde presidente para realizar cuantos actos y gestiones sean necesarios para la formalización de la adhesión a la central de la FEM y la coordinación de las actuaciones que precise el cumplimiento de las obligaciones derivadas de las mismas. Cuarto, remitir el presente acuerdo a la FEM a los efectos oportunos. Bueno, esto comentámoslo otro día. Simplemente decir que si nos adherimos a esta central, pues se van a agilizar varios procesos de contratación, son procesos de contratación menores que se poden facer de forma moito máis áxil e que, bueno, que eso nos vai a dar unha ventaxa de quitarnos unha serie, eu creo que bastante numerosa, de contratos menores que están vencidos. Non sei se queredes comentar algo. Bueno, pois entón votamos. Votos a favor. Se aproba por unanimidade, entonces. O quinto punto. Pasamos ao quinto punto, que sería a aprobación da quinta modificación puntual da relación de postos de traballo do Concello de Miño e modificación do cadro de persoal aprobado o orzamento de 2025. Esta es la modificación. La tengo. Espera. Esta es la modificada, la que venían los plazos cambiados. Sí. Esa es la que... Sí, esta es la vieja. Sí. Logo de ver que, segundo os antecedentes examinados por esta alcaldía, o Concello de Miño tramitou e aprobou no pasado exercicio 2017 a súa primeira relación de postos de traballo en cumprimento do mandato ao contido no artigo 90.2 da Lei 7/85, reguladora das bases de réxime local. Logo de ver que a relación de postos de traballo é un instrumento técnico imprescindible para toda a administración pública, en tanto que documento que permite ordenar a súa estrutura de persoal segundo as necesidades dos servicios públicos que presta. Logo de ver que esas necesidades ao longo do tempo evolucionan e lóxicamente experimentan cambios que exixen sexan plasmados no sinalado instrumento de ordenación, coa finalidade, en todo caso, de garantir un bo funcionamento dos servicios públicos. Logo de ver que ditos cambios xa fundamentaron no ano 2020 unha primeira modificación, no ano 2021 unha segunda, no ano 2022 unha terceira modificación e, por último, no ano 2024 unha cuarta modificación. Logo de ver que, conforme a todo o expositivo anterior, esta alcaldía incou no presente exercicio 2025 o expediente administrativo coa finalidade de modificar puntualmente por quinta vez a actual relación de postos de traballo por terse detectado novas necesidades ou cambios nas existentes, cuxa efectiva posta en marcha require sexan plasmados no citado documento e que responden ao seguinte resumo. Creación dun novo posto de traballo na área de servicios sociais, unidade de cultura, deportes e xuventude reservada a persoal laboral fixo, monitora deportivo. Supresión dun posto de traballo na área de servicios sociais, unidade de cultura, deportes e xuventude reservado a persoal laboral fixo, conserxe. Modificación do manual de valoración coa finalidade de incorporar o grupo B de funcionarios, grupo EPIX en equivalencia para o persoal laboral. Logo de ver que pola Secretaría de Intervención Municipal examinouse o asunto e emiteuse informe conxunto en data 7 de novembro de 2025 coas seguintes conclusións. Conforme os antecedentes e fundamentos expostos ao longo do presente informe, esta Secretaría de Intervención Municipal se informan favorablemente as modificacións aquí recollidas. Logo de ver
que conforme á tramitación sinalada no citado informe, este Concello, a través da súa representación, procedeu a dar cumprimento ao trámite de negociación colectiva a que debe ser sometido o presente asunto, alcanzando un resultado de avinza, segundo consta na certificación incorporada ao expediente da sesión celebrada o pasado 18 de novembro de 2025. Logo de ver que esta alcaldía como principal órgano responsable de xestión económica municipal dispón dos datos con suficiente entidade para sustentar que o incremento estrutural do gasto de persoal que representa a quinta modificación puntual de RPT deste Concello pode ser asumido sen afectar a sustentabilidade financiera do mesmo ao longo prazo. Esta alcaldía, en atención a todos os antecedentes e fundamentos expostos pola presente, propón ao Pleno da Corporación, logo do ditame favorable da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación de relación de postos de traballo deste Concello nos termos recollidos no borrador elaborado pola empresa encargada da súa redacción inicial e que se acompaña como anexo 1 á presente proposta que obedece aos seguintes datos esenciais. Supresión e amortización dun posto de traballo existente na actual relación de postos de traballo vinculado á praza vacante no cuadro de personal e sen ocupación efectiva. O posto denominado conserxe obedece as seguintes características, bueno, aquí pon as características do personal, que sería dotación económica, grupo laboral quinto, 8.333 euros, nivel de competencia en mando 14, 4.634, factores complementarios 8.620 e total dotación 21.587,92. Adscripción no organigrama á área de servicios sociais, unidade de cultura, deportes e xuventude. Creación dun posto de traballo na área de servicios sociais, unidade de cultura, deportes e xuventude denominado monitor deportivo, como posto reservado a persoal laboral fixo que obedece as seguintes características. Denominación do posto monitora deportivo. A dotación económica sería Grupo Laboral X 11.739,70. Nivel de competencia en mando 4.997. Factores complementarios 7.278. Total dotación 24.016. Adscripción no organigrama, servicios sociais, cultura, deportes e xuventude, cultura, deportes e xuventude. Modificación do manual de valoración incorporado no seu día na RPT aprobada inicialmente coa finalidade de incorporar o Grupo B de funcionarios, Grupo X na equivalencia para o persoal laboral. Na valoración dos postos, esta incorporación provoca cambios na redacción do informe inicial entre as páxinas 25 e 30, quedando redactado nos termos contidos na proposta asinada pola consultoría en organización JL Tudó e que consta incorporada ao expediente. Segundo, aprobar inicialmente a modificación do cadro de personal do orzamento 2025 nos termos recollidos no documento que figura como anexo 2 á presente proposta. Terceiro, que o presente acordo de aprobación inicial logo de anuncio no boletín oficial de provincia se expoña ao público. Isto, acordadevos que o falamos na comisión informativa que íbamos cambiar os plazos para que entraran dentro do ano. Entón, o que é urgente que entre dentro do ano e o que non, pois se mantén. Da provincia se expoña ao público por un prazo de 20 días hábiles o punto primeiro do presente acordo, que é a modificación de RPT, e 15 días hábiles, punto segundo do presente acordo, que é a modificación do cadro de persoal, para que entre en vigor co presuposto. Vale. Bueno, co presuposto ca plantilla, ¿no? Para que entre en vigor ca plantilla. Sí. Aos efectos de que as persoas interesadas poidan examinar o expediente e presentar reclamacións, alegacións ou suxestións que estimen oportunas. Cuarto, que no suposto de que se presenten reclamacións, alegacións ou suxestións, estas deberán ser resoltas pola Corporación. En caso contrario, o acordo de aprobación inicial entenderase automáticamente elevado a definitivo sen necesidade de novo acordo plenario. Quinto, que unha vez aprobadas definitivamente as modificacións se proceda a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia e simultaneamente se remite unha copia aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia. Bueno, isto tamén o comentamos en detalle na comisión. Aquí o que se trate de, xa que se dá de baixa por xubilación ao posto de conserxe, pois se crea o posto de monitora deportivo, que despois vamos a ver que tamén terá unhas funcións e uns horarios diferentes ás que tiña o conserxe, porque, bueno, entendemos que a labor de conserxe, pois en este caso, pois é un pouco máis, digamos, menos útil en ese sentido, e, sin embargo, de monitora deportivo, pois eu creo que vai facer unha labor máis importante dada a cantidad de actividades deportivas que se están facendo. Moitas delas, que logo falaremos, son horario de tarde, sábados, domingos, o sea, que, bueno, que se lle dá unha maior flexibilidade para que este posto, pois, este a gusto dos usuarios, non? E cumpla as súas funcións. Bueno, non sei se queredes comentar algo dentro en detalle. Bueno, pois entón votamos. Votos a favor. Votos en contra. A favor somos 8 votos a favor, votos en contra, abstencións 3 abstencións.
Vale, pasamos, queda aprobado entón por maioría absoluta. Pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación da modificación do convenio colectivo para o persoal laboral deste Concello, que ven en relación a todo o que acabamos de propoñer agora. O texto sería, a proposta sería a seguinte: logo de ver o expediente tramitado para levar a cabo a aprobación da segunda modificación do convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Miño, negociado entre os sindicatos máis representativos, os delegados de personal do persoal laboral na Mesa Xeral de Negociación de data 18 de novembro de 2025, con resultado de Avinza, logo de ver canto antecede esta alcaldía, logo de ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais formula a seguinte proposta de acordo ao Pleno Municipal. Primeiro, aprobar a modificación do convenio colectivo para o persoal laboral deste Concello, cuxo contido foi consensuado e aprobado na Mesa Xeral de Negociación de data 18 de novembro de 2025. O convenio colectivo do persoal laboral do Concello de Miño, que foi aprobado polo Pleno do 13 de febreiro de 2023, publicado no Boletín da Provincia do 16 de marzo de 2023 e con entrada en vigor ao día seguinte, supuxo un avance importante na regulación das condicións laborais do persoal laboral, que ato de agora non estaban refletidas nun documento concreto. No pleno de 6 de febreiro de 2025 aprobouse a primeira modificación do convenio colectivo do persoal laboral ao servizo do Concello de Miño. Os convenios colectivos son documentos vivos e, polo tanto, deben adaptarse non só ás necesidades que xorden, sino tamén ás variacións ou ampliacións de postos ato de agora non recollidos. Este é o caso que nos ocupa, xa que está feita unha proposta para aprobar a quinta modificación de RPT na que, entre outras modificacións, créase a praza de monitor deportivo. Compre ter en conta que as relacións laborais nas administracións públicas réxense basicamente polos preceptos contidos no texto refundido do empleado público, creo que quer dicir isto, non? En concreto, en canto ao réxime de xornada de traballo, permisos e vacacións polo disposto nos artigos 47 a 51 da devandita norma, ademais da legislación laboral común, basicamente o Estatuto dos Traballadores e o convenio colectivo correspondente. A xornada do personal laboral da administración foi obxecto de negociación sobre a base da orde de prelación de fontes exposto, posto que o artigo 34 do Estatuto dos Traballos establece que a xornada será a que se pacte en convenio colectivo ou contrato de traballo. Por mor da creación da praza de monitor deportivo, compre incluir o horario deste posto no artigo 23, apartado de horarios específicos. Nese artigo donde figuran os horarios específicos, entón se incluiría, propónse a seguinte modificación. Primeira, engádese no apartado de horarios específicos do artigo 23 a seguinte: sería o apartado E, deportes, o horario do monitor deportivo ou monitora deportivo será o seguinte: horario de inverno de luns de 6 da tarde a 10:30 da noite, de martes a venres de 4 da tarde a 10:30 da noite, e sábados de 9:30 da mañá a 2 da mañá, a 2 do mediodía, ás 14 horas. Horario de verán, xullo e agosto, de 9 a 14:30 horas, sería sempre pola mañá, en verán. Segundo, comunicar o acordo do Pleno ao presidente da Mesa Xeral de Negociación e aos representantes do persoal con indicación dos recursos que se estimen pertinentes. Terceiro, acordar a súa remisión ante a autoridade laboral competente aos efectos do seu rexistro e para que ordene a súa publicación obrigatoria no boletín oficial da provincia. Bueno, isto tamén o comentamos, isto ven a consecuencia do anterior, simplemente incorporar o horario no convenio. Algún comentario? Votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3 abstencións. Pasamos ao punto, queda aprobado por maioría absoluta. Entón pasamos ao punto sétimo, que é a aprobación da modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do imposto de bens inmóveis. A proposta di así: tendo en conta a regulación contida na ordenanza fiscal número 1 reguladora do imposto de bens inmobles que ten aprobada este Concello, tendo en conta a normativa que sobre este imposto contense no Real Decreto Legislativo 2/2024 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, artigos 60 a 77, tendo en conta que nos últimos exercicios, a través da aplicación práctica do conxunto da normativa sinalada, detectáronse pequenas disfuncións que aconsellan levar a cabo unha modificación e actualización do texto da ordenanza fiscal nos seguintes termos: flexibilizar a regulación actual da bonificación para os suxeitos pasivos que ostenten a condición de titular de familia numerosa, fundamentalmente para beneficiar as familias separadas ou divorciadas. Simplificar e actualizar no seu conxunto o texto da ordenanza en consecuencia
en consonancia coa realidade actual. En atención a todo o anterior pola presente, esta alcaldía incluou o expediente administrativo coa finalidade de modificar a ordenanza fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmóveis, nos termos indicados polo que deuselle traslado do mesmo á Tesorería Municipal os efectos de elaborar a correspondente informe proposta borrador da modificación proxectada, constando informe emitido en data 20 de novembro de 2025. Do expediente de modificación da ordenanza fiscal número 1 deuselle traslado á Secretaría de Intervención Municipais, constando emitido en data 20 de novembro de 2025 no exercicio das súas funcións de asesoramento legal preceptivo e control financiero permanente informe favorable, polo que tramitado correctamente o mesmo e tendo en conta conforme a normativa aplicable o procedimento a seguir esta alcaldía, polo presente propón ao Pleno da Corporación previo ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente, segundo dispón o artigo 17.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais a modificación da Ordenanza Fiscal número 1, reguladora do imposto de bens inmobles nos termos que se indican no anexo de modificacións que acompaña a presente proposta. Segundo, someter o expediente de modificación da ordenanza fiscal a información pública e a audiencia das persoas interesadas mediante a publicación do anuncio de acordo provisional no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro de anuncios do Concello por un prazo de 30 días a efectos de que os interesados poidan examinar o expediente e presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. Terceiro, que no suposto de que se presenten reclamacións ou suxestións, estas deberán ser resoltas pola Corporación. En caso de que non se presenten reclamacións ou suxestións, o presente acordo provisional se entenderá automáticamente elevado a definitivo sen necesidade de novo acordo plenario, de conformidade co disposto no artigo 17.3 do citado texto legal. Cuarto, que en todo caso o acordo definitivo que se refire ao artigo 17.3, incluindo o acordo provisional elevado automáticamente a tal categoría e o texto íntegro da modificación, se publique no Boletín Oficial da Provincia sen que entren en vigor ata que se leve a cabo dita publicación. Xúntase como anexo a presente proposta o texto íntegro da ordenanza unha vez incorporadas as modificacións. Bueno, outro día na comisión falamos un pouco máis en detalle de todas as modificacións. Había un informe que eu creo que tedes todos copia do informe. Aquí pois é algo extenso porque lóxicamente o que trataron de facer no informe tanto a Tesorería, sobre todo a Tesorería que foi a que redactou o informe inicial, pois trataron de poñer todas as modificacións existentes. Básicamente se recollen as modificacións no sentido de facilitar a realidade actual, a xestión do IBI e tamén beneficiar e clarificar as condicións de bonificacións ás familias separadas ou divorciadas e sobre todo as numerosas, non? Condición titular de familia numerosa. Non afecta para nada a taxa nin o que se vai cobrar, nin moito menos, sino que son simplemente cuestións de aclaración de bonificacións e texto, pois eso, adaptando a súa actualidade, porque a ordenanza esta creo que estaba en vigor, pois non sei desde que ano, pero xa fai bastantes anos, non? Non teño aquí, bueno. Bueno, é unha ordenanza bastante antiga, seguro que está por aquí posto, pero bueno, eu se queredes leo todo, se non, como xa falamos bastante en detalle, se queredes votamos ou non sei se queredes aclarar algo. Fátima. Bueno, pois entón votamos. Votos a favor, entón se aproba por unanimidade. Se aproba por unanimidade. Bueno, pois entón se aproba por unanimidade este punto. Rematamos o pleno, vale? Moitas gracias. Bo día. Levantamos a sesión.